En primeiro lugar, quixera dende esta tribuna parabenizar as mareas e os movimentos de unidade popular polo éxito nas municipais. Estamos moi orgullosas e esas forzas, esos movimentos, son movimentos que se declararon nos seus programas e no traballo que fixeron abertamente animalistas tamén na Coruña, onde o éxito, pois a verdade que foi notable e son abertamente, ou así se manifestaron, con medidas antitaurinas. E, polo tanto, as antitaurinas e as animalistas gañamos un pouco tamén e hoxe é motivo de máis para traer e apoiar esta proposición de lei. O pasado ano presentábamos unha proposición para modificar unha lei, que a lei de animais domésticos salvaxes en catividade, unha proposición que saiu adiante e que conseguimos que fose aprobada en setembro de 2014. Nese momento aprobouse o endurecemento das penas por maltrato e a obligatoriedade da prevención do maltrato e abandono con campañas dende a administración sufragadas precisamente coas propias multas por maltrato animal. Dende a Alternativa Galega de Esquerda, que trasladamos a vontade dos colectivos animalistas, considerábamos daquela que a prioridade era impulsar unha modificación legal que incluíse a prevención do maltrato, era o máis importante. Polo tanto, intentamos evitar o disenso e que alcanzar, como así foi, que esa modificación ou que esa proposta fose aprobada. Pero toca xa abordar unha modificación da lei que ampara esa vergoñenta práctica todavía sostida pola mesma de excepcións legais que acubillan prácticas de maltrato e tortura animal. Esas prácticas son fundamentalmente o tiro ao pombiño e as touradas. O tiro ao pombiño trátase dunha actividade na que persoas adiñeiradas divírtense disparando e maltratando crías de pomba ás que previamente se lle recortan as ás para dificultar o seu voo. Estas batidas para ricos sóense organizar fundamentalmente no entorno do casino da Toxa e os animaliños son traídos en gaiolas para a ocasión mediante transporte. Crías de pomba a que lles recortan as ás para facelas máis torpes, dificultar o seu voo e, polo tanto, que sexan máis doadas de disparar. Os animais son soltados ao voo e acribillados para goce e desfrute dos señoritos. Algúns pombiños morren no momento e outros perecen tras agonizar no chan. A segunda barbaridade son as touradas, onde os touros sufren todo tipo de atroces, desgarros, cortes, laceracións, que xa se expuseron precisamente no último debate que tivemos nesta Cámara sobre o tema. Primeiro, pois, clavándolle unha lanza no lombo, que lle destroza varios músculos, secciona vasos sanguíneos e nervios, causa obviador e hemorraxia no animal, xa se describiu aquí na anterior ocasión, e o pullazo. As banderillas teñen a finalidade de que prosiga ese sangrado, clávanse no lombo do animal e a miúdo retorcen e desgarran por mor dos movimentos do propio touro. O animal vai pouco a pouco estando canso debido a dor e obviamente a hemorraxia, a pérdida de sangue. En a maioría dos casos ten xa pois, varios músculos afectados e nervios que lle impiden moverse con normalidade. En ese momento, co animal fortemente ferido e desangrado, cando precisamente os toureiros lúcense ante a praza co capote. A posteriori, este señor, o toureiro, clávalle unha espada de 80 centímetros o touro que soe atravesar diversos órganos vitais, rasgar músculos, tendóns e vasos sanguíneos e a estocada. O habitual é que o touro se desangre e se afogue no seu propio sangue, que encharque os seus pulmóns e que saia borbotóns pola boca e o nariz do animal. Se aínda segue con vida é apuñalado co descabello e tamén coa puntilla seccionando a súa médula espinal. Ás veces seguen vivos, pero paralizados pola sección da médula. Posteriormente son arrastrados polo chan cando remata a tourada. Nós non poderíamos facerlle isto a un can, a unha ovella, a un gato ou un porco, pero sí se lle pode facer aos touros. Non ten sentido ningún esta excepción. É unha normalidade legislativa, aparte dunha barbaridade, e non ten ninguna base científica nin ninguna base social. Ninguna tradición, obviamente, justifica o maltrato, a tortura e o asesinato. En Galicia, nin sequera existe esta tradición.
Os grupos debatimos este tema a instancias dunha iniciativa do BNG en 2013, cando eles e elas mesmas trouxeron pois, esta proposta de modificación da propia lei. E por aquel entón, a falla de argumentario no Partido Popular, os únicos, por certo, que votaron en contra, levoulles a dicir que, como existía tan pouca afección, non había risco de que aumentasen as touradas e, por iso, non facía falla prohibilas. Unha excusa como calquer outra e que non ten ningún tipo, non se entende de ningún tipo de maneira. Unha barbaridade como podía ser dicir que como hai poucos delitos de sangue non é necesario prohibilos. A realidade é que, segundo os propios datos do Ministerio de Cultura, o 99,2% dos galegos e galegas non nos interesan absolutamente nada as touradas. Que o número de touradas foi diminuindo nos últimos anos precisamente debido a esa falta de interese social. E, polo tanto, as únicas persoas que lles pode interesar manter así a lei son os propios empresarios que se lucran con esta tortura, e pouco máis, a 4 persoas máis. Non se pode legislar, polo tanto, para favorecer a unha minoría, senón que as leis deben obedecer a vontade e sentir maioritario dun pobo. E o noso pobo é fundamentalmente antitaurino, como corroboran precisamente as enquisas e como corrobora a calquer persoa que vostedes poidan consultar. As nosas leis, polo tanto, non poden albergar a excepcionalidade que permita as atrocidades que veño de describir con anterioridade. Hai moitas formas de divertirse e a tortura animal non pode ser unha delas. Hai moitos nichos económicos e sectores produtivos. A tortura non pode xustificar un negocio. Hai moita riqueza cultural que, por certo, abandonada no noso país, e esta non radica na tortura. A tortura non é cultura. Hoxe Galicia pídelles que non amparen máis a tortura animal. Esta iniciativa que nos trasladan os colectivos animalistas ven respaldada pola asinatura de 260.000 galegas e galegos. Se o pobo é que máis ordea, pídolles, por favor, que os coiten dunha vez e rematen coa tortura legal amparada que é a tortura nas touradas e no tiro pombillo. Nada máis por agora. Muchas gracias, señora Solla.